Arrastro. Efectivamente, compañeros, o vindeiro 10 de marzo ás 9:30 da mañá terá lugar a cuarta edición do Trail Montes de Couzadoiro. Lembrar que haberá tres disciplinas: andaina, mini trail e trail, cunha distancia máxima de 25 km e un desnivel de 1500 metros positivos. Sen dúbida alguna, estamos ante unha carreira durísima, unha carreira familiar nun marco incomparable. Bueno, carallo, bueno. Esa carreira fago eu e non sudo ni gota. ¡Ni gota! Varela, en Couzadoiro as cousas hai que demostralas. Varela, Varela, pero Varela, ven aquí, home. Pero ven aquí. A modo, baixa, baixa os biorritmos. Ponte no estado necesario para que podas disfrutar desta experiencia. Entendiches como é a cousa? Bueno, en principio non entendín nada. Pero aquí hai que ir para arriba. Eu para arriba. Vou na llama, vou na llama. Ánimo, liño, xa parará. Non lle queda nada. Mira que o intentei. Xa está a cachola que non regula. Ai, ai, estou vendo ventiladores. Estou vendo ventiladores. Xa non son persona, Sempre che quedará andaine, e seguro que non sudas ni gota. Ni gota. O contacto ca natureza. Que razón tiña Noa. E que ben corren estes dous. Canto me queda por aprender. Menuda experiencia vital. Cuarta edición do trail Montes de Couzadoiro.